La de esta semana fueron unas visitas diferentes, divertidas, visitas que se converten en únicas e onde Kiko Novoa levou o terreo do xornalismo á arte do museo. Procurei buscar o paralelismo entre o que é o programa de radio, Vicecorriente, Radio Galega, os medios de comunicación radiofónicos e arte, que, de algún xeito, tanto a arte como os medios de comunicación, os comunicadores, pretendemos tamén contar as cousas desde un punto de vista moi persoal, as cousas ao mundo do que pasa. Entón, o que procuraba precisamente esas pezas, que igual non son as máis destacadas porque este museo é magnífico, senón que a min me reflectían algo para poder contar a xente. Iso foi o que procurei. Pola súa banda, María Ladó tivo moi presente na súa visita á literatura. Sí, porque pensei que eu realmente que non son unha persona moi entendida en arte, son unha persona pues, con unha cultura artística moi básica, pues, sei o que estudiei no instituto e pouco máis, e poucas cousas que fui eu aprendendo ao longo da miña vida. Pensei que eu non podía aportar moito a ese nivel, o que podía era intentar facer conexións con cadros que me resultasen interesantes ou con obras que me resultasen interesantes e facer conexións con algo que eu controlo que é a literatura. Entón recomendei libros que eu liñe que por alguna razón me gustaron. O público asistente coincidiu a afirmar que se tratan de visitas moi especiais e que recomendan a todo o mundo. Bueno, pues quero darlle os parabéns aos organizadores, por un lado, por suposto que ao museo e aos voluntarios que se prestan a este tipo de visións, porque non cabe duda que nos ofrecen unha perspectiva completamente diferente. Obras que xa coñecías, obras que, bueno, das que tiñas certos datos, pero que a través destes lecturas diferentes, bueno, pues amosan e descubres aspectos completamente novedosos e moi interesantes. Bueno, pues a mí me ha encantado la valoración muy positiva de llevar a las personas pues una relación de la vida cotidiana con el museo. O sea, lo que me ha gustado muchísimo es la sensibilidad, de sentimiento, de la realidad, de que todos los días escucho la radio, de que voy al cine, de que voy al teatro y de repente que esos personajes nos hayan enseñado pues su vida diaria a través de un cuadro. Dende este luns se poden anotar de balde nas derradeiras visitas cruzadas en gabinetedidáctico.museo@depo.es. Serán este domingo, 28 de maio ás 12 da mañá. Os protagonistas nesta ocasión, a escritora Iria Collazo e o dramaturgo Kiko Cadaval.